Como vimos facendo todos os anos ás portas do Nadal, Tele20 ofrece as felicitacións dos alcaldes da comarca, quen tamén farán un repaso do que foi o 2011 e as propostas a levar no 2012. Un espazo no que este ano non estará presente Julio Llebra Pimentel, alcalde de Carballedo, xa que se atopaba indisposto. Maila todo transmitiu a Tele20 e así ofrecemos constar as felicitacións e un próspero 2012 a todos os veciños do concello. Deste xeito empezamos polo rexedor de Taboada, Ramiro Moure Onsoar, para seguidamente dar paso ao alcalde de Chantada, Manuel Lorenzo Varela. Foi un ano de eleccións municipais, nos cales, como a maior parte da xente sabe, eu acceder á alcaldía anteriormente porque o anterior alcalde, José Ramos Ledo, marchara como jefe territorial de educación. Realizáronse as eleccións no mes de maio, revalidando a maioría do Partido Popular, en este caso camiña cabezando eu a lista do Partido Popular, e que nos deixou, pois, bueno, eu penso que debido a situación que nos encontramos tanto no goberno como no país, e mesmo na situación dos concellos, pois, bueno, nos acometeronse obras, non foron grandes obras, pero foron pequenas infraestructuras que, bueno, penso que repercutiron un pouco nas inquedanzas e nas necesidades que tiñan os veciños. Timos que acometer máis, desde logo, ao largo deste 2012, pero, bueno, seguiremos traballando por mellorar toda a calidade de vida, como nos habíamos prometido no noso programa, e seguiremos facendo cousas dentro das posibilidades que nos permitan, ben que as axudas de outras administracións, neste caso da Xunta de Galicia ou da Diputación Provincial, e dentro do presuposto do Concello, non? Como a sensación que me deixa a min este ano e o meu equipo de goberno, pois, bueno, é unha boa sensación, pero, bueno, ao mesmo tempo hai que matizar que me gustaría que fora quizá mellor a hora de realizar outras obras e infraestructuras para os veciños de Taboada, pero, como dicía antes, non, a situación é a que é. As administracións están bastante complicadas, tanto Xunta de Galicia como Diputación Provincial e incluso o Goberno Central. Entonces non nos permitiu quizá acometer outras infraestructuras que de verdad queríamos para o desarrollo e a calidade de vida dos nosos veciños, non? Ben, pois o que se pode dicir do 2011, a pesar de, bueno, pois a crise que ven a padecer pois, este país e un pouco a nivel mundial, pero falando do Concello de Chantada, o que habría que dicir que, bueno, pois, por así dicirlo, para nós ten dúas partes. Unha parte desde xaneiro hasta o mes de maio, que houve eleccións, onde estuvemos, bueno, pois, participando en labores políticas, pero dende a oposición. Logo veñen as eleccións, coincidiu que os ciudadanos nos otorgaron, pois, para gobernar en minoría 5 concelleros, que co que estamos gobernando, e desde xuño así o estamos a facer, e para nós, bueno, pois, non nos colleu de sorpresa nin de novatos, porque xa habíamos tido experiencia de goberno en anos anteriores en Chantada. Entón, desde o noso punto de vista, estuvemos a traballar con cousas que quedaban plantexadas desde o anterior goberno e que as fomos rematando pouco e pouco. Un exemplo deles que ainda está sin rematar, pero un exemplo de adxudicación foi o auditorio, que foi con cargo ao canon de enerxía, que se está rematando probablemente en mes e medio, 2 meses este rematado, e que nos vamos a poder inaugurar e disfrutar con todos os chantadinos. Nos fomos facendo pequenas cousas tamén de investimento, sobre todo, pois, tal e como viña facendo o anterior goberno tamén, pois, en fontes, en adecentamentos de vías públicas, hasta que nos permitiu o tempo facelo con sistemas de bacheo e regeneración, co equipo que tamén comprou a anterior corporación, e que se volverá a empezar indudablemente, pois, a partir da primavera que ven, hasta que nos lo permita outra vez o tempo. E, bueno, pois, o que estamos desde logo satisfeitos co resultado que nos deron as eleccións, porque pois, os ciudadanos do Concello de Chantada podían haber dito, bueno, pero este xa estuvo X tempo, xa chegou, pero, bueno, parecer non, que a experiencia lle foi boa e que tuvemos unhos resultados que, bueno, pois, que nos gustaron e que nos vamos a seguir traballando para que nos apoyou e para que non nos apoyou, eso está clarísimo, non? Para nos, todos os ciudadanos de Chantada son iguais. Un dos proxectos que máis, digamos, necesidade ten o Concello de Taboada, dentro de outros, pero, bueno, é a creación do polígono industrial, non?
nas últimas conversacións que mantuvemos cos dirixentes da Xunta de Galicia, pois deronnos o compromiso de que a principios deste ano iba a salir a obra tanto de electrificación do polígono como a obra de urbanización, e se pudera conseguir esa obra, máis outras que están proyectadas e que estamos tramitando a nivel de Xunta de Galicia e Deputación Provincial, pois eu penso que sería un logro importante po 2012 para o Concello de Taboada, porque é unha inquedanza que levamos desde moitos anos suspirando por ela, que tuvo moitos atrancos e que estamos xa deseosos de que sea unha realidade xa neste ano 2012, non? Temos que ter en conta tamén que nos andamos un pouco presionando a Xunta de Galicia e ela, bueno, ao mesmo tempo xa está reflejada nos presupostos do 2012, toda a inversión esa que se vai a facer, que é aproximadamente cerca de 1 millón de euros, porque son 500 e pico mil para electrificación e outros 500 e algo para urbanización. Entonces presionámoslos un pouquiño porque hai solicitud de empresas, tanto aquí de algunha do pueblo como de fora, que queren instalarse no polígono industrial, entonces non podemos deixar pasar esa oportunidade, non? Despois, dentro das infraestructuras, temos un plan de infraestructuras agora por o ano 2012 a través de Medio Rural se ha comprometido para varias, aproximadamente sobre 103.000 euros para infraestructuras no rural. Así, ao mesmo tempo, xa temos varios convenios comprometidos para mellorar tamén os alumbrados públicos e incluso para tratar de chegar a un aforro no alumbrado público para mellorar un pouco e poder aproveitar ese diñeiro que podamos aforrar para outras inversións. Eu penso que vai ser un ano complicado pola situación que nos encontramos tanto a nivel, como dicía anteriormente, da Xunta de Galicia, Diputación Provincial e Goberno Central, pero dentro das posibilidades eu quero que os veciños sepan que seguiremos acometendo todo o que podamos, como dicía, dentro das posibilidades presupuestarias que teñamos, e que non teñan problema en facer todas as peticións posibles, que dentro das posibilidades que se podan ir facendo, pois acometeremos todas as obras necesarias e pequenas infraestructuras para, como dicía, tamén para a calidade dos veciños. Propósitos e proxectos moitos, se está claro, pero a parte de distintas xestións que xa estuvemos facendo, a verdade é que probablemente nos veña un ano 2012 difícil e complicado, non? Porque desde todas as administracións se nos está a dicir que, bueno, pues que debido á crisis, aos recortes e tal, pues vai ser difícil conquerir, por exemplo, unha cousa que nos queríamos levar adiante canto antes, que sería un bon centro de día pues, para ter 50 60 plazas, non? Xa se nos dixo que de momento non era moi doado facelo, non? Pero bueno, vamos a seguir insistindo nelo. Ao propio presidente da Diputación se lle dixo tamén que, bueno, pues queríamos unha nova ponte sobre o río Asma e que, bueno, pues as intencións da Diputación é facelo. Tamén falábamos antes de que o auditorium fixose proxecto para a obra, por así dicirlo, física, pero falta o investimento de dentro, que serían pues, con butacas, cortinóns, pantalla, o adecentamento do fronte do propio auditorium, que pode ter un investimento que podría estar rondando 200.000 euros e de alguna maneira temos que xestionalo pues, entre a Diputación e algún, non sei, pero probablemente a Consellería de Cultura de Xunta de Galicia, non? Despois tamén nos habíamos comprometido a ampliar os paseos fluviais hacia o Seixo, na parroquia de Centulle, e hacia a Ponte Meixide na parroquia de San Fixa, non? Entón, bueno, pues é outra intención que temos nós, probablemente o mellor temos que facer con fondos propios, a ver se damos conquerido algunha axuda da Confederación Hidrográfica, pero, bueno, incluso con medios propios, poñéndolle, bueno, pues barandas de madeira como teñen os outros e probablemente xa non en cemento, sino en zaorra, que hai extensións e paseos fluviais que despois do núcleo urbano son deste xeito, que están preciosos, son máis rústicos, pero non deixan de estar ben tamén.
Temos en proxecto facer unha pista de pádel e cubrir unha das pistas de tenis. E a hora de memoria, realmente decía antes que temos que seguir regenerando as propias vías de comunicación que temos en todos os nosos núcleos, e así o vamos a facer na época de bon tempo. Nese senso vamos a estar traballando en todas as vías posibles. Probablemente, xa digo, que non sean grandes investimentos nin grandes obras, porque o Concello, debido á súa situación económica, con fondos propios pode facer moi pouco, a ver se damos quitado, sobre todo para materiais e todas estas cosas que necesitan os equipos de obras. E despois todo o que demos gestionado das outras administracións, pois vamos a estar aí, poden ser aforros enerxéticos, todas as órdenes que salgan da Xunta de Galicia e que non requiran dunha gran porcentaxe de participación do Concello, pois vamos a ir a por elas. Os rexedores non se esqueceron das felicitacións navideñas que transmitiron aos seus respectivos veciños. Bueno, eu aproveitando ahora esta oportunidade que me dades desde Tele20 para dirixirme aos veciños do Concello de Taboada, pois simplemente de desearles unhas felices festas, que pasen en compañía dos seus familiares e amigos, e desde logo pois desearles un próspero ano 2012, no cal tamén pois sexa cun ano de sorte e traballo para todos, e poder disfrutar dun ano 2012 bon para todos os veciños de Taboada. Ben, pois eu que lles quixera decir a todos os cidadáns de Chantal, e a todos os que nos poidan ver a través do canal de televisión Tele20, que terminamos este ano, foi o que foi, esperamos que o ano que ven, que as previsións non son moi doadas, pero nos contamos que desde aquí de Chantada e debido á propia situación deste Concello e ás súas propias condicións económicas, que probablemente nos veña un ano que supere con creces a poder ser este que termina. Non nos tocou a lotería como en outros sitios, pero esperemos que cas ganas que llevamos a poñer desde aquí do Concello, desde a Corporación Municipal de Chantada, penso que cas ganas que teñen os veciños e que todos a unha, se somos capaces de remar a poder ser na mesma dirección, que vamos a poder ir facendo cosas que redunden en beneficio dos cidadáns, tanto a nivel de servicios como de outras cuestións. E desexarlles que estas datas de Nadal as disfruten con amigos, ou as disfrutemos cos familiares, cos amigos, en boa armonía, e que o ano que ven que nos depare, se cabe, mellores ventaxas que nos deparou este.